Eu son Sabel Arán, ele é Guni. Imos falar do videoxogo que me está gustando nestes momentos, que é o Red Dead Redemption 2. Este xogo ten moita tensión, parece que non, pero estás así. Nel conflúen todas as cousas que me gustan dos videoxogos, que son videoxogos que duran máis de 5 horas, que un videoxogo que é un shooter, que principalmente son os que me gustan a min, no que non exclusivamente vas dun punto a outro, acabas unha misión e xa está. Non, aquí interfiren os personaxes, aparecen tramas paralelas, tes misións coas que non contabas, quero dicir, todo é inesperado. É un xogo violento? Sí, pero hai nos máis violentos. Aí ven, aí ven, aí ven! Guni! Sí, disparei eu, pero igual non tiña que disparar para ser un pouco sigilosa, pero bueno, da igual. Ahora temos que montar no vagón. Eu descubrí este xogo polo primeiro, porque cando eu vivía en Madrid saliu o Red Dead, o original, o primeiro, e xoguei a él, metín moitas horas tamén, pero non tiven este enganche que estou tendo con este. Nos estamos cunha pandilla, un grupo de vándalos que van por aí facendo un pouco mal. En este caso a misión é Jeff, o protagonista. Ti no mapa tes puntiños amarelos que son os que te marcan as misións que podes facer e cada misión corresponde a dun personaxe diferente, e neste caso é Jeff. Eu cando era rapaza, cando era unha nena, gustábame moito xogar as aventuras gráficas. Eu, por exemplo, Blade Runner coñecín antes o videoxogo que a película, o Max Payne, o Anillo de los Nibelungos, o Monkey Island, miles de xogos que xogaba no ordenador. Cando foi o boom da Game Boy, pois tamén tiven a Game Boy. Querías probar máis cousas, non? E querías ver que avances había no mundo dos videoxogos. Entón, os Call of Duty, os Battlefield, gustaría probar o Assassin's Creed, o último, o Spider-Man, que din que é moi bo. E que, claro, o mundo do videoxogo, un mundo tan amplio, falar e xogar tampouco é tan fácil, A ver... Vamos a lanzarnos por aquí polo medio. A ver, señores, que son un blanco fácil. Mira os cabalos correndo, escapan, pobres. Ala, morta. Contando as horas nocturnas e as diurnas, falo de 15 anos ou así, Pois igual podía estar 6 horas, perfectamente. Un fin de semana, e máis tamén. Agora non. Agora que son unha muller feita dereita, teño outras responsabilidades e non me podo permitir. Mentira.